Estes cuadros son parte da exposición que durante o mes de febreiro estará presente na Casa da Cultura de Chantada. A súa autora é a artista creativa Catiusca Ramos. Hoxe amosamos un adianto da exposición que se presentará o vindeiro venres 10 de febreiro. Deste xeito facemos unha pequena introdución con unha das frases que cabezan a páxina da artista. Sé que es difícil llegar a apreciar la totalidad de la obra a través de estas breves miraditas, pero espero sinceramente que os dejaran con las ganas de conocer más, tanto ao artista como a súa obra. Algo que poderán facer o vindeiro venres ás 7 da tarde na Casa da Cultura de Chantada. Mm-hmm.